Alguén deixou por aí un comentario, eu fago así como que me viñen moi arriba, defendendo a xente nova e poñendo o foco, e alguén deixa un comentario de que hoxe queixámonos da xente nova, eu non. A ver, de algún sí. E antes xa se queixaron de nós, e antes, de feito, eu creo que foi Sócrates que fixo este apunte, non? Que sempre nos queixamos da xente nova. Vale. Iso está moi ben, como a solución para... É que é normal queixarse da xente nova. Situación da xente nova en España é por onde van. Ordeneino, vale? Vou comezar polo suicidio. No 2024, en España, houbo 344 suicidios en menores de 30 anos. Dentro diso, 90 eran menores de 20 anos. No 2024, baixaron os suicidios en España con respecto a 2023, pero aumentaron, aínda sendo menos, no grupo de 15 a 29 anos. Vamos falar de apoio á ultradereita. Está moito na moda chamarlle a rapazada tonta, tolos, porque apoian a ultradereita. Vale? Aquí os datos din que o 68% dos mozos españois están insatisfeitos coa democracia. Case a metade dos mozos españois aceptarían un réxime autoritario se lles garante estabilidade. Teño por aquí un dato onde o apoio á ultradereita é maior entre os homes novos. Que isto poderíamos falar do aumento do machismo, logo tamén o aumento da idea de ser macho proveedor nun contexto onde o macho proveedor está fodido, está fodido. Daquela, o apoio á ultradereita, anotei no eu así, pensei, non? Ten unha relación directa coa frustración económica, coa precariedade laboral e con esa sensación de non ter futuro. Non é que agora son atontaos, é que ven a sociedade, é que ven que non hai un traballo onde poidan traballar 8 horas, cobrar un salario que lles dea para pagar a renda da vivenda, a luz, comer. O apoio á ultradereita non é que sexan tontos. Non é ideolóxico, é un tema vital. Aceptarían un réxime autoritario se este lles garante estabilidade. Non é que queiran perder a liberdade de expresión, non é que queiran perder todos eses dereitos democráticos, é que queren estabilidade. É un tema vital. O emprego, a precariedade da que falo, temporalidade, parcialidade involuntaria. As enquisas din que moita xente con contratos a tempo parcial tenos porque non hai outra cousa. Porque as empresas non lle están ofrecendo a xornada completa. E van daqui para aló, mira, 6 horas, 6:30. Cousas así. É a sobrecualificación. Claro. A ver. Estudade, tedes que ser a rehostia. O futuro é estudar. E despois estudan, van traballar ao McDonald's. Din as cifras que a pobreza e o risco de exclusión en España entre a xente nova acada os 2,5 millóns de mozos. Só un 15% desa xente nova está emancipada.
que me parece super importante, porque estamos vendo os problemas sempre, o problema da saúde mental, o problema do emprego, o problema da vivenda, o problema de... Non, é todo o mesmo problema, dándose nos diferentes ámbitos. Eu anoteino así. O paro e a inestabilidade laboral, a precariedade, a temporalidade, están ligados ao aumento de suicidios, ao aumento desa falta de saúde mental. Esa precariedade, o prezo da vivenda, o prezo da luz, a temporalidade, esta inestabilidade, tamén está ligada ao apoio a políticas máis extremas. A mocidade vive peor que as xeracións anteriores, e anoteino aquí, e isto é moi certo, desde o 2008, e imos para 20 anos, os salarios non se revalorizaron. Eu acórdome, no 2006, 2007, falar de 1000 eurista como, vaya por Dios, 1000 eurista, sabes? Hoxe, a xente está por aí ganando 1003, 1004, poñamos, sí. E son peor que os 1000 euristas daquela, porque eu acórdome de pagar, vir para vivir para aquí, nesta casa que estou, pagar 30 a 35 euros de luz. E hoxe non baixas dos 100. Vale, podémonos queixar da xente nova, podemos, eu tamén me queixo. Eu hasta aí compro, é lóxico, é normal. É case un discurso feito, como a quen se queixa do tempo. Sí, pero temos que ver cales son os problemas que hoxe ten a xente nova. Esa case metade de xente nova que aceptaría un réxime autoritario por ter estabilidade. Estabilidade económica, laboral, por ter unha vivenda, por ter un futuro que, no que digan, paga a pena estar vivo. Fálase de pensamento crítico. O pensamento crítico require comprender a lóxica daquelas cousas cas que non concordas. Eu non quero que medre a ultradereita. Por suposto, eu non quero un réxime autoritario. Eu, cando a xente nova din que o aceptarían por ter estabilidade, eu entendo a xente nova que decide votar a ultradereita. Pensamento crítico é entendelo para saber onde temos que sinalar. Non temos que sinalar a xente nova como se fosen estúpidos. Temos que sinalar o prezo da vivenda, os salarios, a precariedade laboral en todas as súas formas, a temporalidade, todo isto que eu xa falei dos sindicatos, traballo temporal, fixos discontinuos. Non se consolidan os postos de traballo. É aí que temos que sinalar. Vivenda, emprego, é dicir, esa estabilidade que estas persoas están dispostas a mudar por liberdades que non lles dan de comer. É que é lóxico. Está mal, sí. É lóxico. É lóxico. Pensamento crítico require disto. Comprender as lóxicas daquilo co que ti non concordas. Eu non vou criticar a xente nova en vacío. É isto. E isto aínda se pode levar ao ensino, porque a xente nova, a rapazada, non confían no sistema. Por iso están dispostos a calquera cambio, calquera, que ofreza algo novo. Di, isto non me val,
a ver se o outro me val. Aquí podémoslo levar ao ensino. Chegan á adolescencia, non confían no sistema. Que é o ensino? É parte da estrutura de poder. Se non confían no ensino, como van respetar aos docentes? Como van respetar a autoridade? É todo o contrario. Que pasa cando as persoas non confían no sistema? Desafían a autoridade. Vale, pois isto collemos e levámoslo ao ensino. E aí é onde eu, profesorado, dame igual, sinto por vós, está despedindo esta mellora a outra, para vós, laborais. Iso é lexítimo, é lóxico, é normal, facedio. Pero iso non muda. O que a rapazada, cando empeza na adolescencia a mirar ao futuro, non muda a súa confianza no sistema. De que lles val estudar? De que lles val daquela? Non atenden, non fa. Por qué? Porque están vendo a sociedade da merda que lles queda. E quen crea esa sociedade? Porque os que non teñen 18 anos nunca votaron, non tomaron decisións. Herdan esa sociedade que construímos entre todas as persoas adultas. Que hai que facer? Eu non o sei. Pero o primeiro que hai que facer é mirar os problemas no global, mirar a sociedade no conxunto. Non, este pensamento fragmentado, cando Byung-Chul Han, que veu recoller o Princesa de Asturias, dixo, con toda a colloada, que para eso el pode, porque xa ten o seu prestixio, que a día de hoxe están nas universidades dando aula Xan e Pericán, así, desprezando iso, dixo moitas cousas, como a que a formación académica, pero xa desde o meu tempo, a universidade non é un espazo de pensamento crítico, é un espazo de endogamias. Ti que és historiadora, mira, métete aí na caixa das historiadoras e de falar de historia. Ti que és antropóloga, veña, caixa da antropoloxía. Vou falar das humanidades porque son a nosa salvación. A nós non nos van salvar os enxeñeiros, As humanidades, claramente. Daquela, cada un vai para o seu caixón e cada un está falando. Están os politólogos falando ali de política, de totalitarismo e non sei que. E as historiadoras de historia. E os politólogos collen falan de fascismo e parece que cerranse ali nunha cousa que pasou en Italia. E as outras están ali con outra cousa. Pensamento fragmentado a nivel social. E ti cala que ti non sabes. E ti non te metes porque os da política somos nós, e os da historia somos nós, e os da lingua somos nós, e os outros somos nós. E iso funciona moi ben, encaixa moi ben co que dixo Zizek. Eses caixóns son a ignorancia organizada. Estamos moi formadas, temos todos os datos. Estamos aquí falando e falando. Oi, a xente nova, que tonta, que non saben isto. Non o saben, teñen 14 anos. Non o saben. Pero ti que o sabes, estás facendo algo para mudar o mundo. Ti que o sabes, que estudaches, que tes legitimidade para dicir e para falar. Estás facendo algo para mudar iso. Estás sinalando o poder, tirándolle e dicindo, mira, este é o problema. A xente nova non confía no sistema, porque o sistema fallounos. A xente nova non quere morrer. O que non queren é vivir nunha precariedade, cunha sensación de incerteza, de que dentro de 5 ou 10 anos non teñen unha casa na que se meter.
non teñen un traballo que lles permita nin enfermar tranquilos e curarse mentras cobran unha baixa, sí, porque teñen dereitos sociais. E este é o problema. E queixarnos da xente nova, moi ben, está moi ben. A min non me chamedes. Ide, pedido unhas cañas, porque a xente de nova, porque nós, os da miña xeración, fillos e fillas das loitas obreiras, nas que se acadaron tantos dereitos. Fillos e fillas de persoas que aos 30 anos tiñan as vivendas pagas. Fillos e fillas da estabilidade laboral. Este é o meu traballo para toda a vida. Fillos e fillas das becas que che cubrían o piso en Santiago todo o curso, que eu non fun, cona, pero seino. Calada a boca.